Moitas grazas. Permítanme que hoxe as miñas primeiras palabras sexan para expresar toda a nosa rabia e indignación ante o último asasinato por violencia machista, un neno de 11 anos. Eu quero pedirlle que non escatimen esforzos e recursos para loitar contra a violencia e, sobre todo, para que invirtan en educación en igualdade, porque hai que cuestionar o discurso que sustenta o machismo. Expresaba moi ben María Reimóndez onte. Debémoslo ás mulleres e aos menores para as que xa todo chega tarde, señor Feijóo. A violencia é, polo tanto, un grave problema do noso país, pero onte o barómetro do CIS tamén nos sinalaba dúas das principais preocupacións que teñen os cidadáns: o paro e a corrupción. Dous sinais de identidade da maneira de gobernar do seu partido. O paro, porque as súas políticas económicas están provocando destrución de emprego, precariedade e emigración. E a corrupción, porque, como mesmo dixo o señor Rajoy, o seu partido está nun tsunami de casos aislados de corrupción. O último, a operación Lezo, que salpica directamente os intereses de Galiza. Por certo, sobre este tema vino moi irritado na última sesión de control que tivemos neste Parlamento, pero eu xa lle adianto que no BNG non imos calar, que queremos unha investigación sobre as concesións públicas a Villar-Mir. E por moito que a vostede lle irrite, que vemos que lle irrite, non podemos deixar pasar por alto as xenerosos donativos á Fundación Fraga, casualmente pouco tempo despois de que ese goberno en funcións lle autorizara 3 novas concesións eléctricas á Ferroatlántica. E máis, esas concesións caducaron e vostede, a dedo en 2012, rescatounas e agora ese empresario imputado quere vendelas ilegalmente. Pode explicarnos por que lle fixo ese agasallo a Villar-Mir? Pode, como presidente da Xunta, garantizar que non vai aceptar a chantaxe deste empresario que pon en risco 300 empregos na Costa da Morte? Teña en conta, señor Feijóo, que o emprego é hoxe unha das principais preocupacións que teñen os nosos cidadáns e o certo é que non é para menos. Segundo a EPA, o 60% dos novos parados do Estado son galegos. Hai en Galiza un 14% de traballadores que son pobres e temos 132.000 persoas, señor Feijóo, 132.000 persoas en situación de pobreza extrema. Esta realidade é o resultado do seu modelo económico, pero vostede non quere cambiar nada, prefire seguir campando por aí co seu triunfalismo oficial. Desde o Bloque Nacionalista Galego temos propostas que facerlle. Queremos, en primeiro lugar, que lle digamos non ao recortazo do señor Rajoy, que nos discrimina mentres noutros territorios teñen chuvia de millóns. Queremos un concerto económico que nos permita ter 3.500 millóns de euros máis que agora se quedan no peto do señor Montoro e que nos permitiría blindar servizos públicos e a creación de emprego. Defendamos, señor Feijóo, unha tarifa eléctrica galega, beneficiémonos da produción de electricidade. Saque a Galiza do vagón de cola da I+D+I, fagamos unha aposta estratégica por isto ou tendamos a man a todos esos mozos e mozas que tiveron que marchar ante a falta de oportunidades. Estas medidas, señor Feijóo, sí que crearían emprego e non o seu triunfalismo oficial. E por iso, hoxe, tendo en conta este contexto político e social, eu pregúntolle se non pensa que o emprego melloraría se vostede deixara de mirar para os que están peor, abandonara a sumisión ao señor Rajoy e empezara a defender os intereses deste país. Moitas grazas. Gracias, señora Pontón. Señor Feijóo, eu falolle dos problemas e das preocupacións dos cidadáns, vostede fálame de votos e ven aquí a facer de oposición da oposición reinvertando o Parlamento. En todo caso, señor Feijóo, eu non vexo onde ve vostede a estabilidade dun partido que está trufado por corrupción e que vemos a inestabilidade que está xerando en todo o Estado. E esa é a realidade. E vostede aquí quere fuxir e non quere falar de cales son as prolongacións que a corrupción ten no noso país, en concreto nesa operación Lezo e nos intereses escuros que están detrás do señor Villar-Mir. Non se pronuncia. O silencio faino cómplice desa situación, señor Feijóo. Faino cómplice. Vostede, de que lado estaría? Dos do Partido Popular que denuncian a corrupción ou dos do Partido Popular que calan?
porque vostede tamén tivo os seus problemas relacionado con temas oscuros coa corrupción, señor Alberto Núñez Feijóo, e non queira escurrir a súa responsabilidade. Até onde eu sei, vostede é membro da dirección do partido estatal que está imputado por corrupción política e con moitas ramificacións e con moitas dúbidas sobre cal é o peso desa corrupción política no noso país. En todo caso, nós hoxe tamén queríamos falarlle sobre outro grande problema que ten Galiza, aínda que vostede, insisto, prefira seguir instalado no triunfalismo oficial. Os datos da EPA dixéronnos que o 60% dos novos e novas parados do Estado son galegos, que hai máis xente no paro no primeiro trimestre e que o crecemento do desemprego en Galiza é moi superior á media do Estado. Pero a vostede todo eso dalle igual. O único que lle preocupa é se ten preparado o titular que vai a poñer mañá no telexornal. Eso é absolutamente o único que lle preocupa ao presidente da Xunta de Galiza. Nós facémoslle propostas, vostede non acepta ningunha. E en todo caso eu agora tamén celebro que nesta última etapa vostede se está facendo moi fan de outros presidentes autonómicos, non? En concreto, acaba vostede de facerse moi fan de Urcullo, que nos di que o que consigue o señor Urcullo para Euskadi é fantástico para Galiza. Esa é a lectura que fixo vostede do seu papelón en relación co tema dos orzamentos do Estado. Pero mire, agora, xa que vostede nos quere situar nese debate, podemos preguntarnos por que Euskadi ten unha tasa de paro do 11,9% e a Galiza témola do 17,4%. Pois sabe por qué, señor Feijóo? Pois porque Euskadi ten un modelo de financiamento como que defende o Bloque Nacionalista Galego para este país que lle permite xestionar o 100% dos seus recursos e ter máis cartos para mellorar a sanidade ou o emprego, porque fixeron unha aposta estratégica por aí máis D máis I, mentres vostede nos situou no vagón de cola. E por último, señor Feijóo, porque en Euskadi teñen un presidente que exerce como presidente dunha nación e defende os seus intereses. E en Galiza o que temos é a vostede convertido nunha marioneta do señor Rajoy. Gracias, señora Pontón.